Y por eso acabó en el Partido Popular, o simplemente a su ansia por mejorar políticamente, que ya es un poco igual o partido donde acaba, y quien está en política simplemente va adaptando o su currículo o su afiliación a aquellas necesidades personales. Puede ser a su posición, no lo sé, ¿eh? La verdad es que los grandes filósofos del mar como ustedes tienen esas cosas, capacidades para moverse de un partido a otro sin ningún tipo de problema, pero creo que eso no es el tema de la consulta y que nos trae hoy aquí. A segunda cuestión que ten que ver con unha mentira que se plantea... Silencio. Podes interpelarme cando queira, Rosa, sin ningún problema. Silencio, por favor. Sí, claro, a marea poderá subir e vai a arrasar con todo, sobre todo co Partido Popular, eso é algo que temos claro. A segunda cuestión... Silencio, por favor, silencio. Non hai que ter o juego tan fino, pode ser un pouco máis así. A segunda cuestión é a falta de concreción da señora consellera cando fala dos sindicatos. Mire, os sindicatos teñan ou non afiliación, son representativos e ademais defenden a unha parte dos traballadores. E como defenden a unha parte dos traballadores, eu llevo a ler o que dice simplemente un dos sindicatos sobre as súas xornadas. E dice o secretario xeral Ramiro Otero: afirma descoñecerse o proceder de Quintana é unha tentativa de dinamitar o Consello Galego de Pesca ou simplemente asegurarse de que só vai a escoitar voces amigas. Na misiva enviada polo sindicato, datado 28 de abril, Otero denuncia que a presenza nesa xornada non foi debatida nin aprobada no seu do propio Consello. Quéxese ademais de que tampouco se os ofreceu a posibilidade de participar as organizacións sindicais que como CEO forma parte do Consello. Por tanto, cando digo que non participan, non é cuestión que inventeu, sino que as centrales sindicais dicen que sí, se les pode convidar, pero non puderon participar ni puderon formar parte das mesas. Eso o din eles, non o digo eu. É unha realidade que está encima da mesa. Porque, cal é o objetivo desta xornada? Pois ocultar a incapacidade da Consellería de Pesca para facer, digamos que, unha política favorable para o conxunto de pescadores deste país, buscar un enemigo externo. Como vostedes son incapaces de facer política pesqueira a caída para a maioría social deste país, vostedes que fan de buscar un enemigo externo e dicir que o problema é outro. O problema ven de Europa, da estabilidade relativa e das cuotas e tal. Pero aquí tamén hai problemas provocados por vostedes. Problemas provocados por vostedes pola mala xestión, pola falta de compromiso político e pola inoperancia dun goberno que non pinta nada, nin no Estado, nin en Europa, e que non é capaz de acadar acordos que sean beneficiarios para o noso conxunto do sector do mar. E vostede me dice se eu estou en contra das cuotas individuales transferibles, pois claro que sí, teño que estar en contra, por principios políticos, porque a cuota individual transferible significa que se concentran as posibilidades de pesca en unhas pequenas empresas, nun puñado de empresas, en aquelas que teñen capacidade, e que ademais se exclúe das posibilidades de pesca a través deste mecanismo, pois aos pescadores independentes e aos que teñen pouca capacidade. Que queremos decir con isto? Que este é un mecanismo que está, vamos, no día a día do cerne capitalista da súa formación, que é a acumulación de capital e de posibilidades de pesca. As posibilidades de pesca son públicas e teñen que ver co ben social, co a maioría do povo, e vostedes o que queren é que solamente teñen capacidade de pesca aqueles que se podan pagar. E que se pode pagar? Pois solamente un puñado de empresas e non os nosos pescadores tradicionais. E eu lle decía que se vostede non veo a facer balance da súa desastrosa xestión, debería facer, polo menos, propósito de emenda de que vai facer no futuro. Pero eu todavía non escutei ninguna sola proposta concreta sobre que vai facer, sobre as cuestións que afectan e de unha forma moi importante no sector. Saneamento das reas. Situación de como se vai a mudar esa política de subvención ou desguace por unha política de subvención para que as persoas poidan ter, digamos que, ingresos mínimos para as súas familias cando hai pois parálisis das flotas, cando hai decisións para recuperar o stock de determinadas pesquerías. De eso estamos a falando. Pero claro, tamén é certo, e eu dixen, que non se pode tratar por igual a segmentos que son desiguais, e nos creemos que o que ten que haber un reparto xusto das posibilidades. E vostedes determinan cal é o seu objetivo. E deu un dato que eu, que sin entrar a valorar se é certo ou non, porque eu creo que sobre os datos que deu vostede de incremento de posibilidades de pesca, pois hai alguna falsidade, podemos falar despois, vostede deu un dato que é significativo de a quen defenden vostedes e a quen non defenden vostedes. Incremento de posibilidades de pesca da flota de arrastre, 58%. Incremento de posibilidades de pesca da flota de baixura, 12%. 14%, perdón. Esa é a realidade. Vostedes defenden un sector e nos defendemos outro sector. E nos creemos, ademais, que ese outro sector ten moitísimas máis capacidades de dar empregabilidade neste país. E por iso, cando decimos que as posibilidades de pesca e como se debe xestionar a pesca neste país ten que ver con o número de empregos que provoca cada tonelada descargada neste país, falamos deste tipo de cuestións. Evidentemente, tamén, nem de a convivencia. E por iso, preguntamos cal é o objetivo e que cale a súa situación. E lle preguntaría, por exemplo, que pensa vostede, por exemplo, das reivindicacións que se fan desde a Costa
morte, de establecer vedas para a pesca de arrastre litoral ou establecer exclusións ao respecto da distancia da nosa costa. Esas son cuestións que hai que debatir neste Parlamento e que vostede ya ten unha posición, e eu pido que seja esa posición, porque é vostede quem vai comparecer, non eu, para dar a miña visión da que é a flota tradicional. Eu teño claro, está nos nosos documentos, está no noso programa electoral. Dígame vostede cal é a súa visión da pesca tradicional e cal é a pesca tradicional deste país. Moitas gracias. Gracias, señor Fajardo.